Bueno, hola, buen día. Eu son unha voz payaso que me gusta moito a comedia. Oxe, moita atención, que xa son máis das 11:30, Estivos co traxe da risa. Colleve vos zapatos de suela e unha bonita camisa. Vai, pero... Ah, era que xa poñemos por aí. Cal vos gusta máis? La roja! Pois iso aquí tende que axudar yo aí, porque isto... A historia deste traxe, este traxe copieiro, porque unha copia, non pensei, de un payaso que se chamaba Roberto. Roberto escribía ademais obras de teatro para él. Roberto, xa hai moitos anos, que morreu, pero bueno, a mí como me gusta recordalo, porque éramos amigos, por eso eu a veces me poño traxe do payaso Roberto. E hoxe, pois era unha ocasión estupenda, porque como veño verbos aquí, verdad? Pois, bueno, pois vou a levar o traxe do payaso, e así recordamos a este home. E tamén traio outra cousa, que é? Bastón. E quen ten bastón na casa? Los abuelos. Como eu, claro, como eu sou unha boa casa, por eso dixen, bueno, vou a levar o bastón. Eu non coxeo, pero se queredes coxeo un pouco, Vos gusta que coxee así? Sí. Bueno, vamos a deixar de coxeo. Bueno, estábamos dicindo... Bueno, primeiro non nos dixemos bons días, Non, pero vamos a dicilo de outra maneira. Vamos a dicirnos bons días de unha maneira electrónica. Eu como non podo darvos a man a todos, eu lle dou a man por aquí, o que está, como te chamas? Brais. Non, pero dame a outra. E Brais, coa outra má, colle ao amigo. Vai collendo o amigo, non, dalle a má. E todos nos collemos da má. Estamos todos en contacto. Bueno, unha desas mans é o cable, verdad? Ou Bluetooth, según como queiramos. E a outra é a man dos audos. Todos collidos as mans. Muy bella. Vamos, colla miñera. Vamos a saludar. Unha, dúas, tres, dos días. Dos días. Agora sí que xa estamos todos. Bueno, e de que queredes que faremos? Correcto. Pues de las ideas. Ay, no, de las ideas, no. Bueno, pero... Pero en Ares... ¿De qué vamos a ir disfrazados? ¡Ah! Eso se hace ahí de que va a desayunar. ¡Uy! ¡Payasos! Bueno, parece bien, pero eso no se puede decir. No se puede decir de que va a ir disfrazado, porque eso es un secreto, ¿no? ¡No! Claro, porque si decimos de que vamos disfrazados, después, cuando llegue el día, una de las cosas que tengo disfraz es la sorpresa. ¿Verdad? Pero hay que sorprender. Pero, mami, que nos lo llevas a colocar hoy. ¿O qué? ¿De qué eres que disfrazar? Sí. Bueno, como aquí estamos entre amigos, ¿verdad? Y vamos a hablar a qué eres que disfrazados de traje. ¿De qué? ¿De traje? ¿De traje? ¿Y sabéis lo que es un traje? Nunca vos dixeron a vos na casa que sodes un pouquinho trasto. Un trasto, vamos a ser, era como se fose así un demiño pequeno, un pouco gamberro, que lle gustan facer moitas trasnadas, por eso se chaman trasnadas, porque as fan, quen dixemos que... Ostras, bueno, en Ares temos, non como tú a ler o conto, en Ares temos unha cova, bueno, xa non queda moito unha cova, sabedes onde está? A cova dos gatos. A cova dos gatos.
está no Xuncal. ¿Sabéis dónde? A Praia do Xuncal ou o Parque Rosalía. Sí, yo sí. Bueno, pois un poquinho na praia, ali nunha, das bandas, na praia indo para Seselle, queda unha coviña, ahora é pequena, pero houve tempos en que aquela cova era grande. Pero logo o mar, xa sabes que o mar se mete por dentro das covas que están na ribeira, se move, baila ali dentro coas penas e logo, pois como as penas empezan a rir a gargalladas, entón caen todas e a cova se vai desfacendo. Ali non debedes entrar na cova, debedes de mirar desde fora, porque nos pode caer alguna rocha, eh? Bueno, pois a ese trazo non dixen nome. Eu, collín, e lle puse un nome. E te gustou a palabra Simón, eh? E por eso, escribí un conto, porque a mí me gusta escribir, eh? Foi un conto inventado. Pero as lendas, sabedes, que non son contos inventados. Son contos que teñen un pouquinho de invención, pero teñen un pouquinho de cousas que foron verdade. Creo que foi verdade. Verdade que era unha cova misteriosa, antes, que había, eh? E que nesa cova, a xente que tiña moita imaginación, como non entendía ben o que pasaba coa cova, empezou a inventar historias. E dixo, ah, aí vive un trasto. Un trasto que, ademais, cando un se acerca por aí, e te toca, miras para atrás e non ves a ninguén. Pero, bueno, e pode facer mal. Non, iso non fai mal, porque os trasnos son sempre amigos dos negros. Son sempre amigos. E non, se vos parece, ou vos parelo tanto, a ver se vos gusta. Se vos gusta, me dades unha pausa final. E se non vos gusta, vos dades igual. Bueno, o conto empeza dicindo así. En Ares houve unha cova na praia do Xuncal. Oxe, queda dela unha miúda entrada na rocha do Cantil. Sabedes o que é o Cantil? Sí, unha cantidade. Toda ela veuse abaixo por mor da forza do mar. Esta é a historia do seu habitante, Simón. Un trasno que coñecimos na neneza e que desde aquela, sen cova, sempre vai con nós. Porque agora xa non vive na cova. Xa dixemos que lle pasou a cova. Que lle pasou? Que xito pequeno. Claro, xa fixo pequeno. Eh? Entón, a él, a Simón, e a todos os nenos de Ares, vai dedicado este cova. Que empeza así. A lúa xa se tiña escondido no ceo e a escuridade abrumou pola ribeira. Ao longe, desde o mar, víase a luz das casoupas reflectida no seu imenso espello e o conxunto fornecía unha ristra de cores espallada polo céu. Agora, se pechades todos os ollos un pouquinho, imaginades a Simón. A ver, o vedes a Simón? O vedes ali na cova? Ahora, como é pola mañá, que estaría facendo Simón agora pola mañá? Almorzando, tomando o almorzo, verdad? Un bon cazón de leite, aí, con colacao seguramente, verdad? Bueno, pois na praia do Xuncal, sí, aínda se ven os restos dunha misteriosa cova que penetraba un pouquinho na terra e se deitaba para ler ao mar. Diríase que era unha cova mariña de lo que precisaba da terra para ser cova, pero que ao mesmo tempo quería prolongarse polo mar debido á súa vocación mariñeira. A súa entrada, un dintel recto, curto e elevado, sabéis o que é dintel? A parte de arriba da cova, se envolvía coa rochas da veciñanza e que lle facían a loumiños no seu descenso suave e arsinosamente monótono. En algunas palabras que non entendedes moito, que era unha cova feita de pedra, de rochas, esas que hai polas praias. No seu interior, só se escoitaba o mar cando a visitaba nas horas de pleamar. Porque que fai o mar en Ares? O mar en Ares a veces sube, e a veces baixa, verdad? E a nós, como nos gusta baixa, lo vimos a praia, cando está
Subida ou baixada? Baixada. Pois, cando isto non acaecía, o silencio era o rei da cova, a que nin tan siquera se usaban entrar as aves mariñas na vida. Ou nos corvos mariños e as caibotas arxenteas e paz e amarelas, as más algareiras rexas das aves do areal. Hai que dicir que ás veces tamén aparecían outras aves, aparte das caibotas e os corvos mariños, como éramos nos ricos, pero estas nin se decataban da presencia da cova porque viñan por aquí de tanto en vez. Algún parrulo, da veciña Xunqueira, miraste sin parrulos da ira Xunqueira. Usted se mira a ver, parrulos, todos, unhas cores preciosas. Puxía a beira do mar, ao que agarimaba vagando curioso, polas durmintes ondas abaixadas pola noite serea. Naquela cova vivía Simón, un trasno de lenda, un personaxe pintoresco, se alguén poidese ollalo algunha vez. Chamaríamoslle mellor Meiguiño, pero iso sería como escamotear rasgos da súa personalidade. Un meigo é un personaxe de conto, é un trasno é un personaxe real, que ás veces se acubilla nos contos. Pouco se sabe da súa vida, porque sempre que facía alguna trasnada, escapaba correndo. Quizáis o máis salientable é que a este personaxe atribúense de todas as cousas que nos resultan mal. Por iso, a esta situación, chamamos de cando nos referimos a elas, trasnadas. Simón xa tiña visto pasar moitas lúas, gozara moitísimo o seu ouro espallado pola superficie do mar nas noites de lúa chea. Estivera inquedo ao longo das noites de inverno, cando se ían ao mar, temían polas súas vidas e polas dos seus, e que él os albiscara ao longe nas súas lucetas, cayucos, sabedes o que son as lucetas? No, as lucetas son barcos que había gais. Os cayucos, e as lucetas eran unhas barcas que eran así de grandes como desde aquí, a donde está a cámara, que tiñan, as, como se chaman as partes do barco? A de diante se chama proa, e a de atrás, popa. Pois tiñan a proa e a popa casi igualitas. A popa un poquinho máis baixa. Esas eran as lucetas, E outros botes de pesca. Bebera no libro irreversible da historia da vida, e a veces aínda soñaba con Breogán. Este non toa Breogán, se teñe falado de Breogán. Sabedes que era Breogán? No, Breogán tamén era un personaxe de lenda que chegou aquí a Galicia hai moitos, moitos anos. Sí, verdad? E gracias a él, vos iremos unha torre gigantesca. Como se chama esa torre? A de Hércules. A torre de Hércules, que din que un fillo de Breogán, que se chamaba Fino, subía a esa torre, mirando para lá, para longe, viu unha terra maravillosa. E esa terra, el quería ir a ela, e fixeron unhos barcos como os facían na terra. Sabedes como facían os barcos aqueles? Os facían con vidrios. Con vidrios, os iban lanzando, como que son unhas plantas que se doblan moito, coas que se fan os cestos. E se sabedes onde podedes ver unha destas barcas? Non. Donde? En Coruña. A Coruña, se vos levan ao museo, hai un museo. Claro, pois en Coruña, onde está esa torre, hai un museo, e ali hai unha desas barcas que quixeron facer para ir a Irlanda tamén e outra barca para ir desde Irlanda hasta América. A donde? A Irlanda. Se ve non mirache unha barca que estaba ali escrita de coído? No. Bueno, pois a podedes ver que entrou unha desas barcas e moitas delas marcharon a unha terra que se chama Irlanda. Ali quedaron
Y ahí quedaron y luego volvieron a regresar. Pues yo fui a la Torre de Éxodo. Y yo, ¿Y qué os parece, un grande o un pequeño? Grande. ¿Sabéis que ese é o faro? Trabajar no concello é unha de romanos. Fixeron del ayuntamiento. No, fixeron os estaba contando. E que veu pasar Simón? Simón veu pasar aí. Os vikingos que vinieron despois máis tarde, non só os vikingos, sino tamén houve unha guerra con Inglaterra, entón aquí, na Ría de Ares, pois ollaron as naves que mandaba a España para loitar contra Inglaterra. E sabedes como lle chamaban a toda esa pilonada de barcos? A armada invencible. E moitos deles, pois, estiveron condeados aquí, na Ría de Ares. Vale, bueno, pois Simón vía pasar o resto. Pero José Simón estaba triste, sabía que a súa cova padecía defectos ocasionados pola burrada da marea, e sabía que pola súa condición de trasno que tiña as horas contadas. A cova, que impresionara a rapaces e grandes, que dera lugar a máis maravillosa das lendas e alimentaba as fantasías dos que a elas achegaban, non tardaría en convertirse en finarea despois de petar fortemente coas súas pedras arxilentas do areal. E daríase Simón sen morada, e o seu privilexiado auxilio que lle servía de fogar e que lle permitía observar sin ser visto todo o que ocurría na vida marinera. Isto non podía pasar, non podía permitir. Tiña que facer algo, pero que? Vacinaba a reo e foi a dar aos nenos. Si, si, aqueles nenos que asustara con algún ruido involuntario cando se achegaban aos arredores da cova. Agora o mar desvelaría o seu misterio. O interior sería ocupado polo sol e o medo infantil sería superado por pola luz. Simón non tivera infancia. E agora se lle ofrecía a oportunidade de ser neno, e todo gracias ao mar que lle ayudaría a súa resistencia de pedra. Dito e feito, aproveitando unha noite de lúa nova, percorreu as casas da vila onde había neno, conheceunos a todos, e decidiu quedarse con eles para sempre. Aniñou nun lugar do seu corazón, e ali permanece escondido, incitándolles a facer algunhas trasnadas que os máis sabios da vida atribúen ao trasno da cova. Así vive e así pasa os días. Por iso, os rapaces de Ares non son ni máis ni menos trastes que os outros nenos. Só se diferencian os de outros lugares en que eles levan dentro un trasno diferente. Simón, o trasno da cova do Xuncal. Como non segue a facer trasnada. Por certo, e díxome el que vos contase este conto. Ás veces nas noites de inverno, escoítase a súa risa por entre a resoa das mirandas de Ares. E colorín colorado... Bueno, paramos, que espabilados ya. Bueno.
vestimos. Pues ahora otra vez a sentarnos. Volvemos al sitio. Volvemos al sitio. Contamos tres, uno, dos y tres. El que a las tres se ha sentado. Todos cómodos otra vez. Sí. Vale, hacemos ahora un poco de gimnasia. A ver. Vale. Bueno, pues quedaba por contar. Pero ese no lo voy a leer. Ese lo voy a abreviar un poco, porque si no, nada, vaya a durar mucho. Es muchísimo. Pero si escoitades, vades a levantar a má, levantade todos a má. Todos. Pero, todos a man. Ahí hay cuatro que no levantan a man. No, no me acuerdo cómo se llaman. A ver. Y venga, levantamos a man todos y ahora hacemos así. Y cerrar esa cremallera. Y vamos a escuchar o conto de la serea, ¿vale? Hacemos un poquillo así. Un mis. Voy a leer, pero un poquillo rápido. Faltando cosas. Bueno, aquí vedes, este Miranda, porque lo demás. Este colegio se llama, ¿cómo se llama? Las Mirandas. Las Mirandas, este personaje, Sí, ahora le van a hacer dentro de poco tiempo, veredes, ahí en la lengüeta grande de Ares, le van a hacer un monumento a una serie. Miranda, la serie Miranda. Bueno, pues esta es la serie Miranda, que me lo pongo a contar, que es una de las lendas de Ares. Bueno, porque hay una letra que tiene que ver mucho con mar, que ya hablamos, de Ares, había cayucos, bicetas, barcos de pesca, deportivos, ¿verdad? En Ares, con mar, siempre está muy presente. Y si mirades cuando, fíjate, pues cuando estén haciendo una casa, ainda que sea por aquí cerquilla, si pasades por ahí y mirades, veredes que cuando están escarbando, ahí para la facela, y lo que hay abajo es area. Area. ¿Y por qué hay area? Porque Ares, claro, está edificado sobre una playa. Por eso los de Ares, a veces, ¿sabéis cómo nos llama los de Ares? Se abre. ¿Cómo se abre esto? ¿Sabéis de eso que no se abre? Sí, la de Ares. O se abre en area de la playa, así, dígame. O sea, bueno. En ese chabre, algunos sabores, hay muchos años, ¿sabes de eso que se inventaban? Se inventaban patacas. Patacas. Ahora las patacas venían de Alcampo, de Gavis, de Broy, Pero antes. De Mercadona. Y antes las casas, cada casilla, iba un par de vacas que se inventaban patacas y esto llegaban para todo. Bueno. Pues os decía que los Ares siempre nos llamaron sabrentos, por eso los hacen. Entonces, tenía que haber una lenda de una serea. ¿Y dónde vivía esa serea? ¡En la costa la mar! ¿Pero en qué sitio? En Miranda. Y por eso las Mirandas se llaman las Mirandas. ¿De dónde veo esas ideas? ¿Sabéis desde dónde nacieron las sereas? No, todos tenéis visto a película y la sereína, la tierra, ¿no? Sí. No. Mirad de así, que os alusa. Pues estas sereas se hicieron de un sitio muy longe que se llama Grecia. Grecia. Sí, de Grecia. Como los licántropos, como los sátiros. Exactamente, exactamente. Todos esos chocan. Eso que sea, estás muy tosto. ¿Y qué más? Y las musas, y las ninfas. Todo eso, claro. También los tauros. Los toros también. Los tauros. Los centauros. Minotauro. Es que es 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 minotauro. Es que es
que son fillas de un río e dunha ninfa. Por ser fillas do río, lle gusta moito vivir na auga, no mar. E por ser ninfas, pois son unhos personaxes nos ríos, nas augas, que cantan moi ben. Tenen música, tamén chamamos música. Entón, por esas ideas, o canto que tiñan, o usaban en Grecia para atraer os barcos aos acantilados, ao cantil, e decían que cando os barcos chocaban contra as penas, afundían, e entón, as ideas, collían aqueles homes, e os levaban para a súa illa, e non os deixaban sair. Pero Miranda, era unha idea boa, e non quería vivir naqueles sitios. Entón marchou, claro, como marchaba moita xente, veu coa súa cola de pescada, nadando, e chegou ali, cerca da Torre de Hércules. Que se ve desde a Torre de Hércules cando chegades a ela? E sabedes como se chama ese mar tan grande que se ve a praia de Estacas, as Mirandas, Ares? Se chama o Golfo Arcano. E a sereña cando chegou ao Golfo Arcano, ali a Torre de Hércules, quedou impresionado. E buscou un sitio para vivir. E ese sitio para vivir, o foi a coller. Non, pero se están as Mirandas, a veces onde hai pouco naufragou un barco, o Blue Star, ese barco. Pois ali, ali son as Mirandas. A ver se o mellor a sereña Miranda non teria algo que ver con ese barco, verdad, que fose ali a visitar. Non, porque foi por vivienda. Claro, vamos a deixarlo. Entón, se quedou ali a vivir. E ali vivía, salía todos os días, se peiteaba unhos peixes de concha, e un día iba un cabaleiro, xa descontado de seus cabalos, iba paseando pola ribeira, non? Entón, el podía ir só, ¡Caballo! Chegaba pola parte de arriba do acantilado. Entón, veu que estaba por ali, a ver onde estaba, tiña que decir unha foto. A sereña Miranda estaba por ali, unha pera, estaba ali unha pera. Él, sabedes como se chamaba ese cabaleiro? Non. Ten un nome moi loco, Se chamaba Juan Mariño de la Barrera y Sotomayor. Entón este home, Juan Mariño de la Barrera y Sotomayor, este existiu, de verdade. Tanto Baiales a universidade e algúns negocios de Baiales, tenedes ali nunha casa de Santiago que se chama o Rectorado, que hai un cadro deste señor, que se ponga baixo. Juan Mariño de la Barrera y Sotomayor, nacido en Ares, a Coruña. Bueno, claro, pois entonces, él veu a sereña Miranda e namorou dela. Non quería levala a vivir con él. Entón a sereña, bueno, despois de moito pensar, veu a vivir con Juan Mariño de la Barrera. Ese señor dixo, bueno, pero non vamos a vivir en Ares, porque se eu teño unha cola con escamas, e vai a dicir a xente de Ares, mira como vive este señor, que se foron a vivir a Mugar. Por eso si eres a Mugar, vedes de ali, e no cantón de Cora, hai unha casa que ten un escudo grande, que ten unha serea. Non reparaste nunca iso? Non. Vayades a Mugardo? Sí. Vayades a Mugardo, lle chaman a casa da serea. Que non, este señor, que se chamaba Mariño, pois casou coa serea, que tiveron fillos, e desde entón todos os que levan o apelido Mariño teñen que ver coa serea. E aquí, en Ares, pois houve xente que te gustou a serea, as Mirandas, e lle puxo nome a este colexo. Entón, este colexo se chama as Mirandas. E sabéis por que lle chamaban Mirandas? Porque os marinheiros, cando iban aquelas rochas, cando sabían que ali había unha serea, pois se gastaban bromas un a outro, e decían, mira! E o outro lle decía, anda! E de tanto, mira, anda! Pois tanto bueno que a serea, mirando. Mira, anda. Miranda. Entón, a partir daí esta letra se hizo coi coñecida, e daí, pois, veo o nome
las ideas, las miradas, lo cual es.